O Noia acaricia os play-offs de ascenso á segunda Real Federación grazas ao triunfo pola mínima ante o Polvorín. Non foi o único bo resultado da xornada, xa que o Boiro por fin certificou a súa permanencia impoñéndose aos Somozas. Fase de ascenso son unhas palabras que a principio de temporada ninguén se atrevía a pronunciar en Noia. Con todo, a falta dun partido, este obxectivo é máis que asequible para os brancos. A última vitoria ante o Polvorín deixaos na sexta posición a só 2 puntos do Arosa, que non pasou do empate no campo do Silva e que se midera o Alondras na última xornada. Comezou ben o Noia no seu partido, gozando de ocasións no primeiro tempo, pero sen dar materializado ningunha delas. No segundo acto, os brancos fixeronse aínda máis co balón e conseguiron achegarse pouco a pouco á área lucense. O ansiado gol non acababa de chegar e non foi ata o 73 cando Aldán enviou ao fondo da rede un esférico posto en bandeixa por Axel. O Polvorín viuse arriba co gol local, pero entre os defensores noieses e Chema conseguiron repeler todos os intentos visitantes. Co pitido final certificouse a vitoria para os de Iván Carril, que ao comprobar o resultado do Arosa recibiron con alegría o empate no campo do Silva. Unha despedida por todo o alto da fase regular no Julio Mato. Na última xornada, o Noia xogará no campo do Betanzos, descendido dende hai semanas. Precisan 2 puntos para chegar á fase de ascenso, marcando o Arosa o seu ingreso con 54. Os de Vila García enfrontanse a outro dos aspirantes ao playoff, o Alondras, polo que a Noia terá unha oportunidade de ouro para chegar a unha histórica promoción de ascenso. E só 3 postos por debaixo do Noia sitúrase agora o Boiro, que conseguiu este domingo certificar a permanencia na terceira Real Federación. Fixo cun cómodo 0-2 e ante un Somozas xa salvado. O campo o alcalde Manuel Candocia acolleu un encontro ao que o Boiro chegaba coa necesidade de selar a permanencia antes da última xornada, aínda que apuntaba José Tizón na previa que non debían caer na desesperación e aproveitar os 90 minutos. Comezaron ben os locais, pero rapidamente o Boiro conseguiu xerar perigo. Con dúas rápidas transicións, Sila plantouse diante da meta somozana, aínda que Paco Fernández repeliu os chutes. Non foi ata o 35 cando tamén nunha transición Mario Regueiro anotaba o primeiro gol boirista. A segunda parte tivo o mesmo transcurso, o Somozas tiña o balón e o Boiro saía á contra. Así chegou o segundo, cun gran desplazamento de Saro para deixar en vantaxe a Iago García, que duplicaba a diferencia goladora. 3 puntos que deixan o Boiro cun total de 41 e que selan a súa permanencia un ano máis na terceira Real Federación.